O Centro Integral de Loita contra o Lume estaba impartindo hoxe un curso chamado Mellora da eficiencia do SPIF ante o risco extremo por incendios forestais, dirixido a bombeiros forestais de brigadas para que actualicen os seus coñecementos sobre os cambios que se están a producir nos incendios de hoxendía. Cada vez son máis rápidos, máis intensos e máis difíciles de controlar, polo que xa non abonda só coa experiencia, é necesario adestrarse e actualizarse. Os lumes do 2025 pois foron lumes distintos, de alta intensidade. Temos un servicio que con grandes profesionais, agradecer o traballo que levan facendo ano tras ano, en concreto o ano pasado, e a formación o que pretende pois é mellorar a eficiencia na resposta fronte a estos lumes. Realizaránse en 16 edicións, cunha duración total de 450 horas, e farase tanto formación presencial como telemática. Nos cursos participarán profesionais das diferentes categorías nas que se estrutura o servizo, dende os axentes, bombeiros forestais, vixilantes, condutores de motobomba, ata o persoal de medios aéreos, pasando por emisoristas e técnicos dos distritos e dos servizos provinciais, entre outros. Esta en concreto é unha formación que se dá ao persoal integrante das brigadas e que ten un total de 20 horas lectivas, 12 que teñen unha parte pois de teleformación con contidos prácticos sobre o comportamento do lume e 8 que son na xornada de hoxe, que son de carácter práctico e que se fan aquí no CIL. Participa nesta formación persoal das 4 provincias, en torno ao 70% do persoal está acudindo a este tipo de formacións, hai 22 edicións en total e participarán ao redor de 1000 persoas en total. Na parte de hoxe está centrando ahora mesmo nunha charla en aula con formación para o manexo do estrés, con un par de compañeiras que aparte teñen formación en psicoloxía, e logo van tamén a realizar unha parte do circuito de entrenamento que hai aquí no CIL. Os cursos programados para este segundo trimestre abranguen aspectos como a formación básica en investigación de lumes, o manexo de maquinaria, a utilización de datos e imaxes de satélite aplicados á extinción, as ferramentas de xestión emocional e autocoidado na emerxencia por incendios forestais, a análise dos lumes, as operacións avanzadas para xefes de brigada, a xestión de medios aéreos dende os centros de coordinación, as brigadas helitransportadas, as motobombas, a mellora de eficiencia do SPIF ante o risco extremo por incendios, o apoio na xestión das operacións dende os centros de coordinación e a actualización de procedementos para directores técnicos de extinción.